este tipo de ações para valorizar o Alto Douro en geral, o patrimonio mundial do Alto Douro, mas particularmente o traballo dos galegos que fixeron posible tamén esta maravilla de paisaxe cultural dos viños do Porto e dos viños do Douro é moito importante para nós na Xunta de Galiza. Eu estive a falar hoxe aquí na intervención miña de que há moitas necesidades de financiamento para valorizar e poñer en valor isto, porque o patrimonio mundial significa, por unha banda, máis turismo, máis visibilidade, por tanto, turismo de excelencia, turismo sustentável, mas tamén a necesidade de conservación.